estamos nunha das vosas fincas, agora mesmo debería estar chea de plantación, pero non hai nada. Tiña que ter todo o millo nacido. Tiñamos pensado vir fresar o ano pasado e xa non nos dou tempo. En unha noite xa estaba máis de mitad da leira fosada e desde aquela veñen todos os días, é imposible. A ver, Aniceto, a ti entrou o xabarín na leira? Sí, xa o ano pasado, Entrei 3 ou 4 veces cando había millo. Nesta leira que está agora toda bolada, botaba eu. E hai 2 anos casi me levou o millo todo. Ainda entrou hai 3 ou 4 días. Desde doble reforzo. Claro, pois senón xa non tiña nada na horta. E eu pensei que tiña medo o can, pero hasta onte. O can tiña que escapar. E o can foi atrás, pero depois ao chegar que o bicho pensou que eu non iba, tiñame outra vez encima do can. Hai unhas ervas en concreto que son chufas que nas leiras donde hai chufas están arrasadas tamén. É unha semilla, unha boliña que ten a chufa a propia erva na raíz, que é o que comen. De feito, din que donde defeca un jabalí, enchese a leira de chufa. O ano pasado collemos 2 tractores de millo, este ano comeríanos os 2 tractores, manteríamos nós a manada que temos aquí. Pois agora estamos aquí á beira do Río Maior, en pleno centro de Esteiro. E baixan por aí tanto de un lado como de outro. Fai unha semana vimos baixar 9 dai deste monte, veñen bañarse aquí de noite, eu creo que veñen aquí, e despois xa cando van a comer as leiras. Nos invaden, porque isto, como vedes, é en pleno centro do pueblo. Por exemplo, neste cierre que onde teño as cabras, pois quixo entrar, o poste de ferro está chantado como 1,5 metro por baixo da terra. Quixo entrar e levou todo por diante, non conseguiu arrancar a rede e arrancou todo de cuajo. Aquí nesta finca temos 2 mastíns de noite e pasan toda a noite ladrando. Eu creo que aí van a dormir e despois de noite é cando baixan para baixo, que baixan desde aquí hasta o río. E agora mesmo estamos nunha das leiras que polo momento ide salvando. De momento. Pero, bueno, a ver, esta leira o bo que ten é que tanto un lado como outro pois temos cierres de outras hortas, outras casas, entonces xa aproveitamos os laterales que xa estaban cerrados e nos cerramos o frente e mala parte traseira. Mellor que non entre, non? Porque entonces doblamos o lomo para nada. A ver, nós somos 2 chavales de 30 anos, sabes, que gustan. Xa pouca xente nova hai que lle guste o campo, entonces queremos que non morra isto. Entonces, pero desta maneira imos ter que deixalo porque é nos imposible.